Que queremos, antes de nada, reivindicar dunha vez por todas o acceso libre a esta illa que temos detrás. O BNG quere reivindicar hoxe con este acto que unha vez que a cidadanía conseguiu acceso ás praias, a esa praia, queremos que de quen corresponda tanto a Xunta de Galicia como o Goberno do Estado dunha vez por todas dicten xa a orden de que calquer cidadán e calquera cidadá poda acceder libremente a esta illa. Non vamos a permitir, non podemos permitir que existan illas privadas. As illas son de todos e de todas, como é o noso mar, como é a nosa paisaxe, como son as nosas praias e como é o noso medio ambiente. E o BNG está hoxe aquí falando tamén dende a coherencia política, porque ten sido o Bloque Nacionalista Galego e ningunha outra forza política máis quen se ten demostrado o seu compromiso, a súa capacidade de reivindicación e de loita contra aqueles crímenes que se teñen cometido en contra do noso medio ambiente, en contra do noso mar, en contra das nosas praias, en contra dos nosos montes. Estamos aquí nun marco, hai que decir, incomparável, pero que detrás nosa, pois, un pode calificar que vive unha situación do medievo. É medieval o que non se poida acceder a un espacio público como este. É de auténtico medievo.